Vila. Traballou na editorial Calandraca ata 2004. En 2017 coordinou o Salón do Libro Infantil e Juvenil de Pontevedra. En 2018 formou parte do proxecto Capicúa de Xestión Cultural. Mirade o que atopei! Non sexas payaso. Deberías traballar no circo das palabras. Que é iso? Vancho amosar as nenas e nenos de segundo de primaria coa súa obra O Gran Circo das Palabras, de Eva Mejuto. No canto do Che cantaba e o público me da aplaudir aturraba. Un día recibí a mensaxe: vai preparando a equipaxe, no circo do Pirulí non hai lugar para ti. Colleu a maleta e marchou, pois case mellor, aí non era feliz. Mora tiña pata quebrada, de tanto facer de macacabala. Vaya traballo riscado, non había deito por facer funcións saíto, tiña o corpo escangallado. Atreveuse a decir, nunca máis, e desde entón, cada día gritaba unha poesía subida do canón, saídalle do corazón. E o pouco chegou a mensaxe, vai preparando a equipaxe do circo Colibrí, non hai lugar para ti. Colleu a maleta e marchou. Colleu a mochila e marchou, pois moito mellor de dar a non era feliz. Ele estaba das orellas de facer de equilibrista. Tiña vértixe, pés planos, estaba perdendo a vista. Vivía o teatro, nacera para actuar. Deixou a grande chaqueta e fixo o breve xuleta. A pupada foi total. E a pouco chegou a mensaxe, vai preparando a equipaxe, no circo do Manití non hai lugar para ti. Leo a maleta e marchou, pois tanto mellor, para vivir ben feliz necesito ser actriz. Porque actuaba de payasa, porque era o traballo que había. Non tiña chisco de gracia, a ninguén lle daba risa. Era tímida, retraída, tocar o piano era o que máis se prestaba na vida. Cambiou de roupa e espintou a cara. E deu un concerto na pista, pasou de payasa a pianista. E o pouco chegou a mensaxe, vai preparando a equipaxe, no circo Saisifí non hai lugar para ti, pois tanto mellor buscarei outro lugar onde si poida tocar. Cruz Fernando Gallego, percorrer o país inteiro, para o circo ilusionista, botar un ser mal mago. Era proeza, marca precisa e peor equilibrio. Ele era outro tipo de artista. Non facía nada xeito, ao revés nin o dereito. A él gustaba ler, vivir outros mundos, aprender, darlle a volta as cousas, inventar, vivir aventura e soñar. Días sábado, en caravana, días gallego, que facer cada día da semana? En que me podo embarcar? Un restaurante ambulante? Ai, que non sei cociñar. Unha piscina gigante? Caramba, que non sei nadar. Algo que sepa facer, que sexa distinto e que poida seguir a ler? Por máis que el matinaba, non se le podía facer nada. Unha noite de lúa chea, tive unha idea brillante, inventar un novo circo. Un circo que conta historias, unha nova cadea con música, danza e poesía. Un circo con biblioteca,
Era un poeta. Púsoselo a choiro e ale mesmo cos unha carpa colorida con luces, butacas e panos, moi lucida e divertida. Pero faltaba de vida. Que podría precisar artistas para actuar? Os anuncios a pasar, a caravana chegou do mar a sabana, do deserto ao polo norte. Alguén que non importe ter a cabeza no ar, que non teña medo de escribir de arriscar. O primeiro que chegou quen foi? O león vello sen dentes. Pois que sabeis facer, amigo? Pois canto, ópera e rap, rock e ata reggaetón. Pois contrata do león. Unha mona que recita poesía. Contratouna de inmediato. Que fantasía! Despois veu unha elefanta, que non así destacada, contratada. Tamén unha foca pianista. Que mellor que un piano na pista? E así naceu este circo, o gran circo das palabras. Rufo inventaba unha historia nova cada día. Tocaban, bailaban, cantaban, actuaban. Un día na función de amor, outro día de aventuras, e seguinte de terror, e as fins de semana de máxia e fantasía. Do gran circo das palabras, xogou abracadabra nacen 1001 historias, 1000 mundos posibles, revulgando na memoria. Coa fantasía é posible todo isto e moito máis. Atréveste a aceptar un reto, axúdanos a inventar unha historia fascinante para a función de mañá. Bo día, Eva. Gozamos moito co teu libro. O sabemos de pe a pa. Temos un agasallo de todo o grupo e esperamos que te guste moito.